Boas noites, imos a comenzar este pleno ordinario de 23 de febreiro de 2017. Bueno, hoxe introducimos un elemento máis neste mundo de novas tecnoloxías, que todas son redes sociais, onde debe primar a comunicación. Ben, falábamos nun dos primeiros plenos que tivemos aquí coa nova corporación, con un novo equipo de goberno, e, bueno, unha das cuestións que puxemos sobre a mesa é que nos gustaría que a nosa xestión, a nosa maneira de gobernar fose máis transparente e, bueno, un dos pasos que aprobamos naqueles primeiros plenos foi o de retransmitir, ou por lo menos deixar copia deixar mostra tamén do que se di e se fala nos plenos. Bueno, hoxe, ata agora estivose facendo axustes na páxina e, bueno, este é o primeiro paso. Este pleno vai a ser grabado e dentro de uns días pois subirase a páxina. Ao mesmo tempo introducimos unha nova pestaña na nosa páxina web, que é Portas Abertas, portal de transparencia, onde aparecen recollidos a declaración de bens, a declaración de intereses que ten cada un dos membros da corporación municipal. A partir de hoxe podedes consultalo e, en principio, eu quero e nos queremos que así sexa e esperemos que daqui para adiante continue sendo así. E ben, o primeiro punto da orde do día é a aprobación, se procede, das actas das sesións anteriores. Temos varias actas pendentes de aprobar. Temos a do 27 de outubro de 2016, 9 de novembro de 2016, 1 de decembro de 2016, son as que tiñamos, non? Sí. Entón, non sei se alguén ten algo que decir sobre as actas. Sí. A nosotros, cando presentamos unha moción, é por ben dos vecinos. Nosotros presentamos unha moción en febreiro de axudar no punto número 2, de axudar as axudas aos nenos da escola. Pero ten algo que ver sobre a redacción destas tres actas? Sí, ten que ver, están as actas estas. Moi ben. Entón, aquela denegouse contra votos a favor nosos e catro en contra. Despois, vosotros fixestes unha axuda ás familias e nosotros aprobamos. Por iso con nosotros, o noso grupo, o que seña ben co acordo, nosotros sempre o aprobamos. Pero a mí non me parece lógico, a nosotros, non nos parece lógico, nosotros presentamos esa moción en febreiro e negástona, que era a mesma cousa. Non sei, as cantías que se barallan casi son iguales. O único que, por exemplo, na moción vosa non se axuda aos objetivos que non ven aquí a esta, por exemplo, os objetivos que van de Silán a Gado, os objetivos que van a Villalba, non, a Moreno, non a máis. Nosotros presentamos esa alegación, non nos parece non. Vale, pero as actas están redactadas, non o que estamos votando aquí en este punto. Sí, as actas recollen... pero é unha puntualización. Ben, pero eso podemos matizar. Unha puntualización de eso, é igual que deso do IBI, que tamén presentaremos con esa, despois nosotros aprobamos, a que o día nos aprobou, e despois aprobou o que presentaremos nosotros. Aquí estamos por ben do pueblo e eu sempre aprobo todo o que presentado nosotros por ben do pueblo aprobo. Ben, sin problema. Ben, pero neste momento, neste punto, se as actas recollen fielmente o que se dixo nos plenos. Entón, votos a favor de aprobar as tres actas? Todos votos a favor. Ben, o seguinte punto é orzamento municipal para o ano 2017. Ben, nos, cando elaboramos este orzamento e xa dende o inicio desta legislatura, pretendemos, ademais de levar a cabo aqueles proxectos que nos temos, tamén incluir as propostas que nos poden facer dende o Partido Popular e nestes orzamentos municipais inclúense propostas
moitas propostas que nos fixo no seu momento, bueno, a través de emocións ou a través da propia palabra de Danilo, incluímonos nestes orzamentos no ano 2017. Para explicarvos un pouco en que como estructuramos os orzamentos, bueno, o Concello de Muras, o total do orzamento que manexa para este ano é 1.733.050 euros. No capítulo 1, no capítulo que corresponde a persoal, soldos de persoal, órgano, soldos de persoal, seguridade social, distintos convenios que se podan ter cara a contratación de persoal, por exemplo, o Aprol Rural, que é un convenio, unha subvención que dá a Xunta, pero que o Concello deberá ter en conta, ou con outras administracións, como pode ser a Deputación. Neste capítulo, no capítulo 1, o Concello ten unha partida de 431.358 euros. No capítulo 2, que son gastos correntes en bens e servizos, bueno, reparación, mantemento, conservación de infraestructuras, de estradas, mantemento e conservación de edificios, do centro de saúde, mantemento do colexio, mantemento administrativos, mantemento da maquinaria do Concello, os tractores que temos, camión mixta, do alumeado público, en fin, o que son, como decía antes, gastos correntes de bens e servizos. Neste capítulo, o Concello vai a gastar durante o ano 2017 927.000 euros. Entre eles se recollen dúas partidas moi grandes, como son a recollida de residuos, incluído o tratamento, que na recollida vanse 96.000 euros e no tratamento 15.500, e logo axuda no fogar dependencia son 175.000 euros e axuda no fogar libre son 75.000 euros. No capítulo 3, que son transferencias correntes, pois, por exemplo, no capítulo 3 temos o xantar no fogar, axuda para emprego, para emprendemento, para autónomos, emerxencia social, as axudas a estudiantes, que son este ano 18.000 euros. Temos a subvención para o gasto ou a bonificación da factura eléctrica, as axudas para AMPA. Bueno, neste caso mantemos o que a cantidade que tiñamos o ano pasado, 6.500 euros. Temos as axudas para as distintas asociacións de caza, cabadeiros, deportivas, culturais, veciñais, 5.000 euros. Neste capítulo, que é o capítulo 4, 196.800 euros, e no capítulo 6, que serían investimentos reais, é dicir, infraestructuras, o Plan Provincial de Obras e Servicios, incluiríase aquí, o POS, bueno, este Plan Provincial de Obras e Servicios, recollemos infraestructura viaria municipal, melloras no rural. Bueno, neste capítulo invertimos 177.392 euros. Neste capítulo, entre as nosas propostas están facer a ponte de Mu, o mobiliario do PAI, facer este ano, a ver se é posible, xa temos o proxecto, o salón da antiga Casa do Médico, que está sin rematar ese espacio, recollemos 29.000 euros para esa tarefa, e unha partida para a área de descanso do peregrino, que serán 32.392 euros. Bueno, en total suman os 177.392. E por último, bueno, este último capítulo, capítulo 6, en total o orzamento son 1.733.050 euros. Falamos ou comenteiros moitas liñas por enriba, como podedes ver, tratamos de facer un orzamento
máis diverso posible, que atendese as distintas sensibilidades ou sectores que se constitúe o Concello de Muras, e entendendo que as actuacións que vamos a facer van a afectar o conxunto, non van, as actuacións que fixemos non é unha cuestión concreta que vai afectar a un veciño en concreto, non? É dicir, as actuacións que facemos dende o meu punto de vista benefician o colectivo. Esta semana, o martes, tivemos unha reunión, unha comisión informativa, que asistiron tanto o Partido Popular como nos, como equipo de goberno, e en principio a votación desta proposta de orzamentos foi positiva. E ben, douche a palabra, Danilo. Sí. O outro día non me acordei. Vai incluída aí a traia de auga a Moredratas. Ben. Porque hai un ano e pico que está solicitada que a xente non ten auga. Sí. Ten auga non máis que a cargo, mas non teñen auga. Moredratas. Ben, o orzamento do Concello, este 1.733.000 euros, de inversión non dá para traer a traída de auga a Mosdradas. Temos feita, temos, é certo, solicitudes dos veciños de Mosdradas para levar auga a Mosdradas, como outros sitios temos outras solicitudes. Temos o proxecto feito, que Mario pode falar máis polo miúdo dese proxecto, e en principio, no momento que haxa financiación, farase esa traída. O certo é tamén, Danilo, que a traída na cal, se non me equivoco, o depósito do cal deberían coller esa auga para levar a auga a Mosdradas e a Paleira. Está ali no Alto de Penabril, un depósito de 3.000 litros, e que a cantidade de auga que dali brota con 3.000 euros non se abastecen as 5 casas da Paleira ou 6 casas da Paleira e todas as demostradas. Entonces, nos atopamos certas situacións que estamos intentando correxir e a partir de aí o proxecto está feito. Cando haxa financiamento para levar a cabo ese proxecto vaise a levar. Non é máis fácil levar do cruce da carretera de Ixoa hasta Mosdradas. A Paleira non sube, pero en Mosdradas sube. Pero o depósito é o de Penabril. Non, este depósito que van de allí. Os que van a frear. O proxecto está feito do depósito de Penabril. Tamén, cando se fan os proxectos, intentamos optimizar os recursos e que o coste sexa o menor posible para o Concello. Entonces, os técnicos nos falaron dese depósito e o planteamento está feito dende aí, pero o depósito que hai ali arriba é un depósito ridículo e claro, os costes para o Concello van a ser altos. Non sei se tes algo máis. Non, porque eu creía que se levaba desde a carretera de Ixoa. A carretera de Ixoa a Mosdradas non é nada. Aquí son 300 metros ou 400. Mario. Olá, boas a todos e a todas. O que falaba sobre os pressupostos que já creo que já é escusado volver a repetir. Realmente penso que, comparando xa con os do ano anterior, que foi o noso primeiro ano de legislatura, xa se poden ver que as partidas siguen subindo no que son os servicios primarios, os servicios eventuais, como educación, terceira idade. Despois, a partir disso, tamén o que é realmente levado por aquí, de construccións, todo o que é outros gastos de diversos, actividades xuvenis, servicios sociais. Estamos falando de que penso que son os servicios primarios de que calquer concello máis no rural necesita. Unha vez dito isto, penso que son públicos, unha vez que os aprobemos, están máis todos nós para que os vexades. É mellor verlos, que se vexan cifras, o que hai. En canto, para non volver a mencionar o que mencionou Manolo, ou se poden ver e despois se poden preguntar, como sempre chegamos aquí a experiencia unha das primeiras pesquisas que collemos desde que chegamos, porque penso que foi a primeira proposta que fixamos,
no primer pleno, de ter a transparencia de que poida calquer veciño ver e oír o que se fala aquí. O que falabas en infraestructuras, que falábamos ahora mismo, o problema desa partida de infraestructuras realmente é dous. É moi claro. A partida que nos queda para infraestructuras é moi pequena co que realmente hai que facer no Concello. É dicir, como Concello con nula xestión, nula infraestructura hasta hoxe, polo menos no que é o límite do Concello, temos problemáticas, sobre todo, nesos servicios primarios, como Danilo que realmente os dados foi unha das peticións que houve, os dados Paleira. Falando do agua, tamén tocamos a zona do que é Campo da Cruz arriba, do que é Medoeiras, a zona tamén está pedido. Están pedidas tamén aí a zona de Carelli, porque realmente hai unha traída municipal deficiente, non? Por chamar ya, nula, felicidade. Entón, claro, realmente, aparte deso, estamos o primer proxecto, antes de levar todos eses, que é un dos que se vai levar, que podemos falar despois, que é o Fondo de Compensación Ambiental, é o que é a regularización de todas as trilhas, porque realmente están nun estado lamentable. Son 25 anos, non se toca, claro, todos vamos a verlos. Entón, aí estamos. Entón, sobre o proxecto de Muscadas, temos a sorte de que a Xunta de Galicia saca axudas para servicios principais, como pode ser o suministro de agua, podemos derivar a agua das axudas desas cando veñan, pero unha vez que teñamos feita a primeira parte, que é a regularización e terminar todo. Porque realmente, coller unha traída, que fala bastante do depósito de luz, e poñer así a un proxecto que xa temos feito, eu deixo de temos feito, sabemos o que realmente é o que é o montante económico, sobre que mirar o que é o recursos, baixas, todo, pero realmente temos que esperar a facer a primeira parte, que é a regularización. Unha vez que a regularización esteja feita, eu creo que calquera é un dereito dos nosos vecinos, que calquera que pode pedir algo, que non. A parte disso, as outras infraestructuras que falamos, despois eu posso falar no Fondo de Compensación, falar nos meus compañeros tamén, como a partida do Chiringuito, a partida da Casa do Médico, os outros partidos como é o paseo aí, a Vega do Regato, exatamente, da Vega, e temos unha serie de partidas que, entre o Fondo de Compensación e estes presupostos, intentaremos facer. Hai que se dar conta de que dice que Muras ten moito. Non. Muras ten o que hai. Decir, o presuposto de Muras, visto o orzamento, pode ser a mesma cantidad que o de Xermade, pero que nosotros temos aquí unhas infraestructuras que Xermade, para dar as levadas ás casas, leva de tempo. Nosotros temos moita dispersidade. Dispersión poblacional, que é moi complicado levar a auga, estes sitios que falamos sobre todo. Bueno, isto é máis claro, pero non digo por aí, Dios mío. E o cale por aí leva 100 kilómetros. Entón, claro, iso é moito cargo, e nun pequeno proxecto xa se gasta moito. Non se pode fazer 10 proxectos. Iso é unha das cousas que no primeiro ano atestiguamos bastante. E nada, dito isto, se chega onde estamos ou menos, sí que se vai levar, temos o IOS, temos o proxecto feito, calquer día se das por aí podemos enseñar, podemos ver, atestiguar como se vai fazer o proxecto fixemos en técnicos, realmente que iso se ten como se vai fazer, nós revisamos, valoramos, que se poden encontrar, se pode enseñar, para que vexas proxectos mostrados, que é o proxecto que temos. A parte, outros proxectos como a regularización, e dito isto, Por que non se pode unir a traída que ven de atrás do monte coa traída que vai a Freán? Porque hai unha distancia onde se colle para Virille e máis salindo se colle para Freán, que habrá 500 metros. Ben, eu non son enxeñeiro, aquí é o señor enxeñeiro vai levar eso, pero vou explicar, a ver, fora de que leves iso mirando ali, e cando foron mirar as caídas, a presión que daba, eles daba de caudal, de entrada de salida, realmente non vino conveniente iso. De cara que son gastos para facer o que é traído do lado, non se nos vai ni unha barbaridade ni un santo, non ten ganas, non é tanto. Por qué? Porque aí o que non podemos poñer, e menos no concello que estamos, por a geografía ou por a xeografía que temos, é bombas. Bombas, se nos metemos a electricidade e temos xa un problema. Porque son equipos autónomos, equipos que tens que poñer un panel solar ou que señan, para que señan equipos que ti. Entón, claro, aí é onde nos vamos na complicación. Entón, iso cando veñes un día, se queres miramos, sin problema ningún, e vamos ver, e vamos falar tranquilamente sobre iso está. Claro, con isto que dice Mario, o Concello de Muras ten 60 kilómetros de tubería instalada, de traída municipal, entre comillas. Ben, esa traída municipal ten unha serie de carencias que hai que subsanar. Ben, si vamos sumando esas carencias que ten o mantemento desos kilómetros, é dicir, que non hai arquetas na maioría dos sitios, non hai chaves de paso, ben, eso ao final acaba disparando os costes. E, bueno, o Concello, como administración, que ten uns recursos limitados,
ben, sentido común eu entendo que debe primar. De todos os xeitos, bueno, cando se xa falaremos do punto de fondo de compensación medioambiental, pois introducimos isto. Isto non vai nos orzamentos. No, pero non hai subvención pola Diputación de Augas tamén. A subvención aí. Os GDRs, a infraestructura que falaremos despois, que podemos incluir parte polo que é as infraestructuras de verdade, os servicios privados. Nosotros de cara a iso, tenemos, que pasa? Estamos falando de montantes, non estamos falando de 1.000 euros, ni de 1.000. Estamos falando de un montante bastante superior. Tanto en calquera deles, aunque despois viñan as baixas e viñan os recursos. Nós, é o que dicíamos agora, realmente, o primeiro, xa che digo, facer a regularización, facer un mantenimiento correctivo, o que di el, faltan chaves, faltan tarjetas, arquetas, derivacións, faltan válvulas depresivas que ponen moita presión e rompe, faltan moitas cousas. É claro, faltan porque realmente xa non hai proxecto, tú tens que buscar. Tens que levantar a tubería e iso leva moito trabalho. Por moito que ampliamos a partida tamén para recursos propios, que está ampliado para esas cousas, para que poden traballar niso, temos a problemática de que a xente tamén, a formación que temos é limitada. Unha persona que seña de formación, claro, tú somos preparado para as casas desde a villa a 5 metros. Claro, nos metemos nunha batería de auga, que depende de varias casas con derivacións, que hai caídas, unha casa está a tal altura, outra está a outra, metemos un problema que non soluciona a xente. Temos que meternos máis ao fondo. Ese é o problema básico. Ben, votamos. Votos a favor de aprobar os orzamentos no ano 2017? Todos a favor. Ben, o seguinte punto é designación de representante do Concello no GDR Terrachá. Bueno, ata estes momentos o representante do Concello no grupo de desenvolvemento da Terrachá era o alcalde. Bueno, eu entendo que a cantidad de traballo que temos aquí no Concello, bueno, pois aún impide atender toda a canta xuntanza e necesidade poden ter os veciños, incluso as distintas administracións que ao final, bueno, entre que visitas un lado, visitas outro e atendes o Concello, e a proposta que traemos é para ou a proposta que se trae a este pleno é para delegar a representación do Concello de Muras no tenente de alcalde Mario Correia. E en principio isto é votar, non? Ben, votos a favor da delegación da representación? Todos votos a favor? O seguinte punto, número 4, é a proposta de creación non aparece tal cual na convocatoria, é a proposta de creación da agrupación de voluntarios de protección civil do Concello de Muras. Ben, unha das nosas propostas do equipo de goberno, bueno, a sombra do Concello, dentro do organigrama que podría ser, que pode ter o Concello, é a creación dun grupo de voluntarios de protección civil. Calquera dos eventos dos grandes que se celebran aquí no Concello, Feira do Poltro, Feira do Mel, a máis artesada da Chaira, bueno, sempre os que asistides vedes que temos unha agrupación de voluntarios de protección civil que, bueno, que nos ceden en outros concellos. Entendemos que é unha carencia que ten o Concello de Muras e que, bueno, que esta agrupación de voluntarios de protección civil podrían ter outras funcións a desempeñar, pois no caso de inclemencias meteorolóxicas como foron as chuvias torrenciais e os ventos torrenciais que tivemos, bueno, non sei se torrenciais, non, pero que tivemos fai unhas semanas e que, bueno, que aí podrían ser un recurso importante para o Concello. E ben, o posto, o punto é proposta de creación da agrupación de voluntarios de protección civil do Concello de Muras. Ben, non sei se queredes decir algo. Mario. Se crea un protección civil que non temos que andar ao prestado sempre por aí.
De todos os xeitos, os voluntarios que veñen sempre veñen de maneira gratuita e desinteresados. Os concellos, neste caso é Ourolo, que sempre nos cede, os voluntarios veñen de maneira gratuita e aquí o que se les dá a dieta por ese día de traballo, pero non leva ninguna outra gratificación nin coste para o concello. Vale. Sí, a ver, falando de protección civil, eu creo que xa é unha idea boa, porque, bueno, realmente a protección civil como indica o da agrupación ou realmente funcións tan importantes como que é seguridade. É dicir, realmente nós, nese caso falábamos do temporal, que vamos chamar nos fondos dos proxectos, seguidas que viñeron, realmente vemos que realmente a necesidade que pode haber unha persona, unhas persoas 24 horas, realmente neste caso sen ánimo de lucro, intentando cubrir as necesidades dos nosos vecinos, cando temos unha veciñanza que é o 55%, casi o 60%, belleza. É moi necesario porque hoxe en día poñer a persona maior con motosserra na carretera, cortar o pino e todo iso, moitas veces falo, porque é difícil, moitas menos, pero o día de mañá, se podemos ter este grupo con un teléfono de atención de emergencias, creo que iso pode ser unha boa ou moi boa idea. Aparte do que falaba Manolo, que son os eventos que realmente crean unha seguridade a maiores, e realmente somos coñecidos, realmente a día de hoxe, que sempre é o que falamos, estamos 8 ou 9 xa apuntados, e non é sector rotundo polo que pensábamos nós, porque realmente concellos con máis xermado de ter tamén 8, 9, 10, e pouco máis, concellos moito máis grandes que nós, e realmente nos que podemos fazer tamén son os convenios con distintos concellos para axudarnos a participar, por exemplo, en búsquedas. Que hai moitas cousas no que a protección civil nos pode axudar. Entón, eu tamén considero que é unha moi boa idea, que estamos todos de acordo nisto, é moi bom. Ben, votamos a proposta de creación. Votos a favor? Todos votos a favor? Ben, e agora o seguinte punto é a creación do Rexistro Municipal de Asociacións. Ben, no Concello, unha das carencias, unha das eivas, das moitas eivas que percibimos cando chegamos e que vimos, é que carece o Concello dun rexistro de asociacións, é dicir, as distintas asociacións que hai no Concello, bueno, no Concello non temos constancia de cales son as asociacións, e que coñecemos pois as de caza ou así as máis coñecidas, pero realmente non existe ese rexistro. E un papelín aquí que transportar. Bueno, a proposta vai nesa liña, a creación do Rexistro Municipal de Asociacións, e que Antonio é algo moi sinxelo e, bueno, o que se pretende é que no Concello exista ese rexistro donde aparecen, bueno, que se leva a cabo pola Secretaría Xeral da Corporación Municipal, e os seus datos serán públicos, é dicir, todos os veciños e veciñas terán coñecemento das distintas asociacións que hai no Concello, onde nese rexistro terían que estar os estatutos da asociación, o número de inscripción no Rexistro Xeral de Asociacións, o número de persoas que ocupan os cargos directivos, domicilio social, presuposto do ano en curso, programa de actividades do ano en curso e certificación do número de socios. En moitas ocasións, polo menos a miña experiencia así mo di, a hora de dar subvencións ou de dar axudas, polo menos en tempos anteriores, bueno, recibían esas axudas asociacións que eu descoñecía a súa existencia. É dicir, se hai un rexistro de asociacións, ese rexistro é público, aparecerán recollidas aquí todas aquelas asociacións que haxan no Concello e que queiran recibir, bueno, pois, en este caso, unha financiación, ter algún convenio, algunha axuda co Concello de Muras. E ben, isto é o punto, bueno, a tratar. Non sei se non queres decir algo, Mario. Sí, dúas cousas. Aquí está para que claro, realmente, a ver, as asociacións é outro punto de non xestión, é dicir, como podemos ter no Concello, podemos ter 4 asociacións, pero bueno, 3 cazadores, 4 cazadores de camaleiros, non haberá máis, culturales, hai unha que chama Asociación Xuvenil Boía. A Asociación Xuvenil Boía penso que se creou no ano Matusalén.
xa, os años que hai, pero é un ano xa eso. O sea, nosotros ahora chamamos inmediatamente cada 3, 4 meses, preguntamos pola asociación Boí. Nosotros a asociación Boí es chido, non sabemos nin que existe. E dentro non hai un contacto, un papel de... Claro, iso é moi importante ter isto. E isto leva tempo. É un problema que queremos dar a entender. É dicir, isto non se fai como unha mañá terra libre, fai un registro de asociación. Non. Entón, é importante isto para que o día de mañá, se son públicas, todos vosotros podedes saber por que se gastou ali aquilo, ou por que se fixo, ou por que se lle deu estes cartos estes. Ahora mesmo podía se estar dando os últimos anos cartos ou derivados a unha asociación que chamaba Juvenil Boía, e aquí nadie sabía nada, porque non existía esa asociación. Agora, onde está? Por iso é para que a xente entenda que realmente isto é algo moi importante. Dentro de iso, debe ser un papel de registro. Dentro do que cabe, despois, cada máis teñemos o librillo, somos adultos, sabemos o que pensamos, pero que teñamos claro que isto é algo que non podemos permitir. Non máis. Ben, votamos a proposta de creación do Registro Municipal de Asociacións. Votos a favor? Todos votos a favor? Ben, e agora, antes de pasar á parte de control de órganos da corporación, o equipo de goberno trae unha proposta de urxencia. Proposta ou moción? Proposta. Ben, para incluir na orde do día. E, bueno, a proposta vai orientada a apoiar a AMPA do Colexio Antiacal de Muras na reivindicación dun profesor especialista ante a Consellería de Educación da Xunta de Galicia. Bueno, dou a palabra a Belén que vai explicar. Perdón, votamos a ausencia. Sí. Votos a favor de... Ben, de todos os ausencias, todos a favor. Ben, antes de nada, lle dou a palabra a Belén. Sí, bueno, pois, dende o inicio deste curso escolar, pois no Colexio Antiacal Vázquez, pois, matriculouse un neno, neste caso de 3 anos, o cal xa supón, de 3 anos en concreto hai 2, pero xa supón un pequeno, non sei se chamarlle problema, porque hai unha soa profesora, e entonces danse que hai nenos de infantil e nenos de primaria, e unha profesora só non pode atender a nenos de infantil e nenos de primaria porque teñen necesidades distintas e necesitan unha atención distinta. Bueno, pero aparte, un destes nenos pois, presentaba un pequeno retraso na linguaxe, o que dificultaba máis ainda o poder levar a cabo as clases con normalidade, con certa normalidade. Dende a AMPA, pois, solicitouse á Xunta un profesor especialista que atendese as necesidades deste neno. Dende a Xunta, despois de 3 meses aproximadamente, non sei, por teléfono, nunca por escrito, pois responderon que non podían facer nada. E entonces, suxerironlles que presentasen certificados de que este neno en realidade sí necesitaba este apoio. Por parte da AMPA presentáronse dous certificados, os que a Xunta solicitaba, tanto da profesora que imparte a maioría das materias como da orientadora. E tamén informes médicos. Dende a Xunta tamén apuntaron, mas ben desde a inspección, creo recordar que foi, apuntaron que se lle iba a realizar unha posible evaluación por parte de expertos da Xunta de Galicia. Esta xente non cabeu a valorar o neno aquí, non apareceu, e logo de presentar estes informes, por segunda vez, e das reunións que tivemos tanto en apoio á AMPA, aos membros, a presidenta e o vocal da AMPA, como Manuel, o alcalde e eu, na inspección educativa e coa xefa territorial de educación, pois, logo desas reunións e destes informes, e donde máis ou menos daban unha esperanza, a resposta que chegou o pasado mes foi outra vez negativa, que non hai profesora para este neno. Debo dicir que esta é un dereito de calquera neno que ten unha necesidade especial, que haxa un profesor de atención especializada que
probablemente se fose nun colexio da Coruña ou de Lugo ou, non sei, mesmo de Vilalba, tería un profesor para ese neno solo diariamente. Pero non sei se por que en Muras, e como levo dito tantas veces, os nenos de Muras son de segunda categoría ou de terceira, non sei de que categoría son, pois aquí non hai ningún profesor especialista. Entón, o que fixeron foi aumentarlle o mércores pois, durante a mañá, algo menos de media xornada. Bueno, entón, nos, logo das demandas da AMPA, de apoio, decidimos traer esta proposta, o grupo de goberno decidiu traer esta proposta ao pleno, leo textualmente, para apoiar aos pais e nais da FEI Antía Calvázquez nas súas reivindicacións educativas e opoñernos rotundamente a calquera intención de pecho do colexio público. Fago unha puntualización aquí, e é que a opción que tamén dá moitas veces desde a inspección e xefatura territorial é que este neno pode ir a Xirmade ou pode ir a Vilalba, porque ten que ir a Xirmade ou a Vilalba. Ten un dereito. Os nenos de Vilalba veñen aquí? Non, pois non ten por que ir a Vilalba tampouco, porque o seu dereito ten aquí e quere estar aquí. Continuo, instar a Consellería de Educación da Xunta de Galicia que faga todas as xestións oportunas para enviar un maestro especialista ao colexio e cubrir as necesidades educativas de todos os nenos e nenas, e notificar e dar conta do acordo á Consellería de Educación e a todos os grupos políticos do Parlamento Galego. Ben, bueno, o que temos claro dentro do grupo de goberno é que, bueno, non nos, primeiro, entendo que non nos deben calar, é dicir, Muras é un concello pequeno en canto a poboación e a tamaño e polo número de alumnos que temos no centro, bueno, polo que me teñen trasladado e polo que teño escoitado, moitas veces os comentarios van nesa liña, como decía aquí a compañeira Belén, que os nenos de Muras xa fai anos tamén, xa lle lo deixaron, xa lle insinuaron que fosen ao colexio de Xermade. Os nenos de Muras queren vir ao colexio en Muras, os pais viven en Muras e se sobreentende que queren que os seus fillos se eduquen aquí en Muras e, bueno, e dende este equipo de goberno poñeremos todo o empeño e todos os nosos esforzos para que os nenos de Muras teñan a calidade no ensino que se merecen e que non teñan nada que envexarlle pois os nenos de Vilalba nin os nenos da Coruña. De todos os xeitos, matizar unha cuestión das que decía Belén cando mantivemos a reunión coa xefa territorial de educación e co inspector que leva o Concello de Muras. A nosa proposta ante as súas reticencias a aumentar o número de profesionais ou de profesores que ten o colexio foi que o Concello de Muras asumía, se iso era unha dificultade, asumía un coste dun profesional máis. Eles negáronse. Entendo que non son competencias do Concello de Muras, pero, bueno, visto que dende a Xunta as políticas de apoio ao medio rural van nesta liña, é dicir, encheselles a boca en decir que hai que loitar contra o despoboamento do rural, as carencias de servicios no rural e, bueno, os feitos demostran todo o contrario. Ben, simplemente era este matiz o que di Belén. Danilo, non sei se queres comentar algo. Eu non vou repetir o que estou de acordo no que dixo Belén e no que dixeste tú. O neno ten os mesmos treitos que o que está en Madrid. Os mesmos ou máis. Xa estamos nunha aldea, estamos nun sitio. Teñen a obrigación de ter aí un educador especial, algo, un maestro que xa é de educación infantil ou país, o pedagogo ou que seña, pero ten que atender ao neno, igual que estuvera en Madrid ou estuvera onde estuvera. Nosotros apoiamos a tope. Ben, Mario. Sí. Bueno, isto sí que este é un punto. Vamos a falar, que hai que falar uns cousas. Aquí vamos a falar das cousas. As primeiras delas son aquí temos un problema. Que é o goberno do Río. Debe ser que somos novos, debe ser que realmente non nos queren,
non sabemos como pode ser, pero xa penso que levamos a coronilla para dentro. Eu penso que tanto os meus compañeros aquí, independientemente, estamos falando de un tema tan grave que, independientemente, eu penso que esta colaboración política, que pode ter, realmente esta política, sabemos todos, penso que queda apartado do seu plano. Eu vou comentar por qué. Eu penso que tanto eles no partido de competencia dos meus compañeros da unidade como eu, que sou do Partido Socialista de Galicia, temos claro unha cousa. Tanto eles como a nós, eu penso que xa activamos o protocolo de falar con os nosos superiores porque isto se debe directamente ao Parlamento. Temos que falar xa directamente, porque isto é un cachondeo. Cachondeo claro. Todo pai firma un papel que realmente non se ven, non teñen que vir aquí. Xa se fixo o pai como querían eles, cando querían eles, como lo quixeran, se gastaron 70.000 euros e estamos esperando por un papel 5 meses que é firmado encima dun plano que o fixo eu. Bueno, non, fixo de libros, pero é feito por que quería. Está as pelotas nesse sentido. E a segunda parte é isto. Chegamos agora ao problema do neno. Estamos tendo un neno que o agravante é que queren que vai a xermar, é dicir, naceu aquí, os pais que traballo aquí, queren que se eduque aquí, pois non, a primeira cousa é metelo o foro. Aquí non se fala o convenio, é dicir, o convenio metemos en carreteras, en infraestructuras gastase moito, metemos en muras que así gaste leso. Pero facer un convenio para que enseña nos outros, que poñen por parte do noso profesor, que pode ser un gasto que podamos asumir e debemos asumir, eso non lles interesa o convenio. Lles interesa é, non nos gusta porque, concho, para axudar os nenos, o vais vender, vai ser o que queres. Isto non vamos a isto. Eu penso que estamos nunha situación que xa basta directamente que nos esteñamos poñendo na tesitura de corrupción. Aí sí que é onde vou referir a ti, Danilo, como portavoz, que realmente, igual que xa o noso traballo, intentes suplementar o teu partido, que está na Xunta de Galicia, intentar facer o mesmo. Nós, eu penso que calquera dos casos pedimos o apoio vosso de cara ao que é a vosa formación, para non só lo manter aquí a mão, sino que teñamos que ir alá e directamente falar con quen sexa. Non sei se tú podes achaiar máis o camiño, fazer o que poidamos, pero é necesario. Vemos lo necesario, vemos lo vital, e se seguimos así, vamos para os tempos de dúvida, vamos ter que protestar en tendas de campaña como se facía fai 20 anos. E penso que somos tan políticos nosotros, señamos o noso eso, como calquera que estive. Penso que non? Eu creo que temos bastante claro. A cousa que lles guste ou non. Ben, Danilo, ben. Matizoche non che matizo nada, pero podes facer un comentario que non che comentamos cando tivemos a reunión coa xefa territorial de educación, con o inspector, cando acabamos, falaban entre eles e pensaban, pero estos son buena gente, non son unos radicales. Daban a entender eso, en fin, bien, nos íbamos a falar con eles polo interés ou polo beneficio dos nenos e as nenas que van aquí ao colexio. Evidentemente, fora de cuestións ideolóxicas, non somos, nin Belén e eu, somos uns radicais. Votamos logo, votos a favor da proposta, todos votos a favor. Ben, e o seguinte punto xa é o informes da presidencia, as resolucións da alcaldía, están a disposición de calquera que tenga proceso eles en a administración. E logo, bueno, antes de rematar, falaba antes Mario do Fondo de Compensación Medioambiental. En xaneiro saiu a convocatoria do Fondo de Compensación Medioambiental 2017 e, bueno, dende o Concello estivemos valorando distintas actuacións. Consideramos que xa cando entramos aquí a gobernar, non? Agora casi levamos 2 anos. Sí, casi levamos 2 anos. Seguimos vendo que hai carencias en servicios básicos e entonces as nosas propostas este ano van orientadas nesa liña. Entón, presentamos 7 proxectos, un deles é levar a luz aos núcleos rurais, luz pública, non esa cuestión esa luz que había antes, non, eso non é luz pública. Luz pública aos núcleos rurais do Concello, a todos. Mercaremos unha desbrozadora de
de suelo para limpiar as cunetas, temos unha desbrozadora de brazo e mercaremos unha de suelo. Presentamos un proxecto para o punto limpo, que esperamos levar este ano a cabo. O punto limpo que temos, non sei, chamaselle punto limpo, pero é un prado cerrado cunha valla onde se tiran as cousas realmente. Presentamos outro proxecto para os drenaxes pluviais. O ano pasado había un proxecto para arranxar 40 km de cunetas, é dicir, para correxir eses drenaxes pluviais que viñan e que iban por enriba da carretera. Pois este ano queremos rematar, creo que son 60 km, non? 60 km que quedaban pendentes, que é o resto do concello. Temos un proxecto para a regularización das augas. Xa dixemos que a situación das augas no concello, non vos podedes imaginar como estaba eso. A única traída e o único pozo, non sei se podo decir, o único pozo que estaba legalizado era o pozo de Chao de Currás, a traída de auga daqui de Muras. O resto non hai nin cesión de propietarios, non se sabe quen é o titular desas traídas. Nos estamos atopando con problemáticas dese tipo. Claro, que agora a ver como se solventa todo iso. Bien, é dicir, é algo que ten que ser público, non temos por que ocultar estas cuestións, non? O Concello de Muras ten 8 traídas, non, Mario? 8, 9 traídas, hai traídas e despois apéndices. Ben, esas 9 traídas, 8 non están legalizadas. Estamos no trámite de legalizar esas traídas. Están feitas en suelo que no concello non consta que se sean propietario, que se sea o concello propietario, ni que se solicitase ao particular instalar o pozo aí. Bien, nesa liña vai o sistema municipal de augas. E ben, estamos intentando darlle forma. A demanda que nos falaba antes Danilo sí que é importante, é dicir, é importante levar auga á paleira da traída municipal, pero eu polo momento creo, sin coñecer de onde captan eles a auga, que están mellor ca auga das súas propias fontes que non ca auga da traída municipal. Eu digo que Paleira e Musdradas, perdón. Musdradas é o paleiro que consta, pero Musdradas Bolles toda tiña a auga de máis Carlos Sabio. A auga estaba no de Covas. Eso comprou o granxeiro a Covas e quedou sin auga. Solamente ten auga o que era de Lizardo. Os máis están abolidos. De todos os xeitos, se non me falla a memoria, creo que en Musdradas non hai censado ninguén. E a traída, o regulamento que temos aquí no Concello de traída de augas, é dicir, o Concello está obrigado a levar auga a aquelas casas onde haxa xente censada. Arturo non debe tecnología con a casa. Non está censado en Musdradas, está censado na Volta. Sí, pero parece que a casa de Arturo é de Musdradas. Pero está censado na Volta. E na Volta ten traído. Aquí é propiedade. E volvemos. A regularización destas augas sería para facer un depósito para tratar as augas. É dicir, aquí o tratamento que se fai ás augas non existe e é obrigatorio por lei. A nosa xunta nos obriga a tratar as augas e non podemos tratar as augas porque non hai maneira de tratar as augas. Entonces este proxecto vai nesa liña. Presentamos outro proxecto para a contratación de persoal para 11 persoas, un técnico medioambiental e 10 peóns, para seguir facéndoles labores de mantemento tanto das plantacións que hai na aldea etnográfica como limpeza de camiños, unha serie de traballos que en Muras é necesario contar con ese persoal. E por último, presentamos un proxecto para a creación dunha área da natureza que se vai a ubicar no antigo chiringuito. E estos serían os proxectos, esa área da natureza o que pretende é poñer en valor o medio natural, o medio ambiente, a diversidade ecolóxica e de animais que hai aquí en Muras. Entonces, consideramos que ese local encaixa perfectamente
E, bueno, ainda que vai haber ali unha cafetería e tamén pode ir aos veciños e as veciñas de Muras, vai a ser unha aula da natureza. E ben, e estes son os 7 proxectos que temos para o Fondo de Compensación Medioambiental. Non sei se Mario queres decir algo, porque... Sí, non me pides outra cousa para aquí de sempre. Correcto, totalmente. Ahora recordo outra cousa tamén, que sempre te vas a acordar de cousas. Que traigas preparado hai tanto. Sí, eu penso que, como falaba Manolo, iniciamos iso fai un ano de levar con este fondo de compensación, aí é onde di que sí, somos ricos. Temos a partida maior de todo o que é a comunidade autónoma de Galicia, que rondará sobre os 500 millóns, 540. Iso é público, como estou inventando. Sí, que é como digo eu, todo o que hai aquí, que está aquí, que son os presupostos, é público, é dicir, todos poden ser. Esa partida, nosotros, desde que comenzamos, eu penso que veuse máis ou menos onde encaminhábamos os proxectos, é dicir, moitos deles son continuidades, son outras fases que nos fizemos no ano pasado, como o que é os drenaxes pluviais, chamanles así, para fazer as correntes ás carreteras. Entendamos, as carreteras necesitan as correntes. Que a 24 anos non as fixeron, e os outros fixemos con chorro. Por onde está andando a auga, por a carretera, e logo, porque as correntes nas tiña. Claro, pues, por iso nosotros non é unha cousa complicada, que vimos así. Penso que vimos algún sitio que ainda facendo as cunetas, como pode ser a caída que estamos en Inverness, realmente debeuse que non había iso feito. Agora, vai feita, vai unha boa cuneta, vai iso, e ainda así, probabilidade que haxa, como se fía a carretera por onde se fixo, é probabilidades de que pode haber un derrumbe sempre por algo, porque a carretera está feita sobre un suelo que realmente non está nin compactado a medida. Entón, claro, aí fai unha conservada, e realmente. Eu penso que esta vez vai ben, polo noso traballo, polo menos como revisar estes días, todo é o ritmo bastante correcto, para cerrar. Entón, iso é esencial que se sente. Despois falábamos do punto limpo, que é o punto limpo. Ali en Gixón chamamos punto limpo, ali chamamos o punto de almacenamento de residuos controlados. Controlados eran nun perímetro para que non se viran. Pero tiramos os sofás de fora, xa directamente, xa non facía falta abrir o candado. Entón, claro, aí nosotros vimos a necesidade de que iso hai que controlar. Non porque non nos siga a xunta, que nosotros, cando vamos xunto da xunta, dicimos, que queremos facer nós, e a xunta que nos di, vale, aquí sí vamos, non, aquí vosotros vides 6 meses despois, cando nosotros, xa vamos a lo traendo, como falamos antes do menos, xa vamos nosotros cando eles son os primeiros que teñen que revisar isto, e non hai máis, e así estamos. Esa é outra. Despois da luz pública, isto xa é o colmo do Amendruco. Sí, o colmo do Amendruco significa estamos nun país multicolor, un país, non sabemos de que se pon unha luz que parte a pagar aos vecinos, e chaman pública. E os señores, se os tiñen que pagar algo, non lle chaman público. E o Estado, se tiñen que dar impuestos, se chegan. Pero impuestos por unha luz que teño, claro, meter no mesmo contador, o servicio moi bonito, non sei que, non sei máis, iso é unha barbaridade. E vamos chamar a palabra que é, pero é unha barbaridade, para que o entendamos. Vamos deixar así. Que os que tedes todos a noción, somos todos maiores, para saber que iso realmente é unha barbaridade que se puxo. Entenderás só de iso. A regularización das augas xa falamos, e aí vamos meter unha cousa máis que non me acordei antes, foi de unha acordo. Tanto o proxecto de Mudradas, como o proxecto que había da Bicoeira, eses proxectos eran proxectos que xa tiñan do anterior grupo, dos anteriores grupos de goberno. Nosotros vamos a falar as cousas claras, aí hai 20 e pico tomos, así, gordos, que é o libro gordo de Petete, traídas desde o 91 de Villano, a primeira que se regularizou, que está ben feita, é a época que se fixo un Pepe Son, por exemplo, o Goberno Socialista da Couco foi a primeira que se fixo, é que se regularizou, que é a primeira que houve, é dicir, que quedou ben, pero todas as que se fixeron despois debía ser que levaba moito tempo iso, empezaron a fazer as aportadas, plas. Entón, claro, ves cousas, que ves proxectos, por iso que tens que poder facerlos, como que para Mudradas estaba traída feita. Para Mudradas estaba traída feita, mas papelei. Pode ver, o que vos digo eu, e di de papel, que pode ser. Pero, non se quixo fazer, non se sabe por qué. Para Bidoeira é o mismo. Para Bidoeira é o mismo. Que pasa? Para Bidoeira non se levouse para o cabo. Con todo o dereito, non quer dicir que non. Pero que se fixo mal. Que cando tú faz un tronco para levar só ao local, e agora queres entrar a Bidoeira, xa non te chega a tubería que ven desde antes do campo da Cruz.
non chega o dólar. Facemos aí, duplicamos o presupuesto dese proxecto. Claro, agora o bonito é que en vez de 20.000 euros son 60.000. Ponto, por decir algo. Iso nosotros entropamos con eses problemas. Os problemas podemos ir polas casas tomar café se queréis, temos poucos días. Que non hai outra cousa que podemos explicar a dar unha idea de temas. Despois, o desbrozador ben, material, realmente, penso que unha das propostas que tivemos desde que chegamos o grupo do goberno foi desbrozar os caminos. Deixar que anduveramos, que teñen gado, que teñen as posibilidades, a xente que ir a andar. A veces pídense barbaridades, tamén os medio 40 anos que estaban abertos, non? Consideramos que iso é unha verdadeira barbaridade. Tamén o comentamos, nos quedamos atrás, non hai problema ningún. Contratación de personal, totalmente de acordo. É dicir, se os desbrozos desse caminos moitas veces a desbrozadora que vamos comprar é a que poña a desbrozadora de lombo. Somos un concello de 162 km cuadrados que dá moito de desbrozar, decíamos antes. Despois o do chiringuito. Chiringuito, claro. Eso vai a ocupación. Aí vamos á segunda planta. Isso é moi bonito. Só ojalá que despois o vídeo sin entrar en trópico ou algo desto nas redes sociales que hoxe todo quísimo. Que é mellor. Que? Non, vou dicir. Eu vou te dicir. Dicían que non sabrían. Tú non oiche, como es que non se abre o chiringuito. Que levan 3 meses que non se abre o chiringuito. Señores, o chiringuito ábrese. O problema do chiringuito é moi claro. Se invita, tanto non está feito, 20 mil euros. Dicirme que non me quero equivocar. Do 92, 92, non? Sí, por aí. Sí. Do 92, se 24 anos non se te toca nada. E tú chegas ali, o primeiro que faz é quitas un almacén e atopas un leirón. Empezamos con o leirón, así de grande, na cociña. O primeiro que tens que facer é botar pestes directamente. Que viñamos aí aberto. Que non che digo que as persoas que estaban aí que non o comentaron, que foi os primeiros que soubemos nós que aquelas instalacións estaban malas. Gracias á xente que estaba ali, e fomos nós que non nos demos conta que basta xa. Tuvemos que iniciar ese proxecto, non? Pois claro, aí tens un proxecto de 300 metros cuadrados, de 700 e pico, cun almacén que se fixo tamén desta maneira que se facía aquí todo anexo e abrindo unha porta así, pico e martillo, se mirar se estaba ben ubicado, se mirar se aquele era ben, despois anagábase e dentro estaba todo oscuro, e tiñas que pôr a lamparita destas de noite, destes focos de noite para correr por aí dentro. Consideramos que hai que fazer un proxecto competente, non facer 4 lugares. Entón, claro, decidimos con o punto medioambiental, somos unha zona esa, con esa zona de área de descanso que ten para bar, por eso, un pequeno almacén. Que pasa? Hai que poñer o tellado, hai que modificar ventás, todas as instalacións rotas. Señores, eso non son 4 duros, non son proxectos que faigamos de xogo mañá, porque falamos, por supuesto, limitado. Non temos unha partida que nos cubra iso todo. A día de hoy. Pois claro, iso é como a moitas cousas. O que queira saber, pero seguimos nas mesmas tesituras que pode vir ao Concello e preguntar a todo o que se pode de transparencia. Nosotros eu creo que unhas transparencias imposibles, somos lavamos. Gracias. De todos os xeitos, eu quería facer un comentario antes de darlle a palabra a Danilo. Nos levamos, un ano e pico aquí, executamos dous fondos de compensación medioambiental, un xa nos viña dado e o seguinte foi propio noso. E o certo é que nunca vin unhas inspeccións tan exixentes como as que nos temos. Evidentemente, sorpréndeme que cando se fixo a aldea non comprobasen que faltaba autorización da Xunta para facer as obras, cando era a propia Xunta quen daba o diñeiro, e, sin embargo, a nós, nestes 2 anos, as inspeccións que temos, veñen os técnicos 2 días antes, revisan, logo veñen a falar con nós, volvemos a revisar, é dicir, entendo que as cousas se deben facer así, pero debese facer así para todos, e xa se debían facer antes, porque entonces o Concello de Muras non ia a perder 6 millóns ou 8 a saber o que foi invertido aí na aldea etnográfica. Ben, era unha cuestión que ahora, despois de falar Mario, creo que é importante que se sepa, non? Bueno, a cuestión das cunetas, que xa falará Manolo, as cunetas, se contrata a empresas exteriores, hai que mirar, igual que veñen a Deputación van limpiar a máquina e están limpiando os tubos. Aquí, os que se contrataron,
Mas eu digo, de carretera, mesmo a carretera das Cuiñas, Pedro tuvo que limpiar a tajea que cruza, además a auga baixaba toda a mulas. O paisano pasaron coa motoniveladora e tal, os tubos deixaron todos atacados. E así en 20 sitios. Da Diputación ven como paisano limpiando a tubería, que é o que para iso é. Falando de Mari, que eu non teño tanta facilidade, non me gusta enrollarme tanto como a Mari, di que está moi legalizada a auga de Montouto. Pois estou de acordo que está legalizada. Pero foi a única que valeu 2 millóns de pesetas que se lle pagou un paisano e a auga é pública. A auga é de todos. E pagouse un paisano que despois esta auga que cobrou non era a auga dele, non estaba no dele. A auga estaba na de Elvira da onde vivía Julio, a casa de Julio. Era do punto limpio todo o cuerpo. Aquilo é un desastre. Nos máis sitios, en todos os sitios, naide pagou pola auga, pero aí pagaron a un cierto señor 2 millóns de pesetas, que iso foi unha aberración, que a auga é de todos. Ben, eu simplemente vou dar a palabra. Sí, dou a Mario, pero vou dar antes a palabra a Belén. De todos os xeitos, fixetes aquí un comentario sobre o proxecto das cunetas. En principio, nós cando contratamos os proxectos inclúen que puido ser que quedase algunha cuneta sin limpar, non o discuto, pero os tubos, ben, en principio, os tubos contrátase a súa limpeza e iso vai recollido no proxecto. Puido haber algún que quedase sin limpar, non sei o concreto ese. Iso é o noso contrata de Cuiña, o que é o de Cuiña, a outra empresa de Hermanos Picos, non sei quen é. Ese salió. Ben, teremos en conta esta cuestión para este ano. Belén. Sí, eu tamén así a modo de anécdota e a conto da auga. Antonte, creo que foi, tivemos desas múltiples inspeccións que non sei se antes se daban, agora sí se dan continuamente, pois unha inspección da traída que consta que é a de Chao de Currás, outra a xunta non ten constancia da outra. Ben, vinieron os inspectores e pediron pues, todo o registro que se debe de facer todos os días de cloro, de olor, non sei que, bueno, un montón de cousas. Deus o registro que temos, daquela maneira, e obviamente non vale, entre outras cousas porque en Chao de Currás pues, non hai un aparatiño que clore a auga, entón clórase como boamente se pode manualmente, como así nos aconsella, o sea, nos manda a xunta tamén. Ata que non haxa aparatiño con este proxecto do Fondo de Compensación. E eu preguntei así como, claro, quedo máis pálida, e digo ya a inspectora, e todos estes anos, como foi isto? Bueno, todos estes años, pues, un desastre, pero bueno, en algún momento habrá que empezar. Justamente hai que empezar agora, que estamos nós. Ben, pues empezamos, non hai ningún problema, é o noso traballo. Mario. Gracias. A ver, para contestarche as dúas cousas. O de Montoto, vamos a ver. Está moi ben. Porque cando se fixa de Montoto, penso que era un pipiorillo. Non teño problema. Pero cando se fixo a de Carito, non era pipiolo. Entón, cando se fixa de Carito, non era pipiolo, que xa foi no 2006. É dicir, aquela xa non había tanto pique-pala xa nas máquinas. Mas bonito que me digas que se fixo o Montoto, que se fixo sei un paisano privado, se pagou 2 millones de pesetas. Queremos mirar, non sei. Digo que non vamos falar de que para a xente privada para facer moitas cousas en Muras, porque naquela así que se me enrollo e teño facilidade de palabra que lia voto 3 días, zumbando, además. 3 meses. Sí, casi. Temos o problema de que ali, sabes que fixo os furados para facer os manantiales? Os fixo unha persona que as competencias que ten para andar nunha máquina quero saberlas mañá. O nome non vou dicir, vai falta que sepamos que non sabemos que nos fixo, porque temos constancia. Como máquina montas. E durante unha temporada gorda, bastante gorda, durante uns cuantos anos, a persona que realmente tiña competencias administrativas realmente dedicabas a andar nunha máquina. Entón, leccións a xustas, así que é claro, leccións a xustas, porque penso que de cara ao que é a xestión por parte dos partidos, leccións a xustas. Esa é a primeira parte. E despois, o que falamos do das cunetas, hai outra cousa. As cunetas, eso das Cuiñas foi outro proxecto a parte. Non foi directamente con o drenaxe, se é donde digo eu. E a partir de aí foi
Non foi a Macón, iso foi Canarias, non foi a que non se conta. Claro, Canarias son contrapúblicas. Se Canarias por ese proxecto non limpou esas, temos outro problema máis. Temos as carreteras encima de árboles de folla caduca, carballos, ridueiras, rodeiras. A folla cae, señores, nos outonos cae sempre. Se queredes pegar un pegamento a follato do árbol, estamos jodidos. É complicado, non digo que non fixen, pode ser razón que xa non fixen nos vídeos, pero hai que o faigan, hai que tamén valorar iso de que a que se faiga varias veces é como o da Diputación. A Diputación limpamos máis de 10 km, nunca se limpaba nada, pedidos e limparon máis de 10 km de cunetas, máis de 10 km, nunca se limpara nada. Estamos falando de Ribeiró hacia Cidade, de Ribeiró hacia a Balsa. Minto, máis, 14 km, dende o que é a carretera xeral, a carretera da Balsa, outros 4 km máis, o que é de Carelli, que é por onde se empeza, limparon máis de 14 km de cunetas para iso. Tuvemos o problema que agora veo o temporal e agora volve-se a ahogar as canzones. Pideuse a Deputación que volveran e en sitios como o cementerio tuveron que vir de emerxencia. Claro, as emerxencias que teñen todos os concellos. Ese é ese. Es por mucho contestado antes, porque eu removo moito para atrás. Que é o que fala ao principio das propostas do IBI e dos nacementos. E dos cursos. Eu penso que queda claro aclarar isto bastante, para que non quede tampouco despois o que digo eu, como o chiringuito que non se ama, chiringuito xa vedes. E a proposta do IBI realmente foi unha proposta que tamén xa fixemos outros que non temos programas, non fixamos nada que non foi iso. Foi proposta que se levou a ver, aprobástela, realmente, Santos se acabou, penso que todos estuvemos de acordo, levar así, perfecto. É dicir, complementouse co que propuxestes vos naquele momento, que foi o mismo, fixos unha proposta que estuvemos de acordo todos. Ese é o primeiro. E o segundo era o das axudas. Non se axudas a familias como tales, non. Mas se familias de familia numerosa non, porque temos unha. Se é considerada numerosa. A día de hoxe, podíamos axudar tamén, incentivar, tal e cual. Non houve peticións por parte dos mesmos, tranquilos, pois tampouco foi unha cousa que víamos que fora prioritaria. Pero temos a segunda parte. Sí, o que fomentamos aquí é educación. Sí, fixamos unhas axudas a educación. Educación dentro do colegio, universitarias. Non as axudas que fixestes vos a nacementos, que é distinto. Vos dabas 400 euros, ou me acordo que era un montante, para que nacer un bebé. Igual que o cheque bebé que dá a xunta. É dicir, xunta dá un cheque bebé, pois dábamos un mesmo. Son ideas distintas de maneira política, considerámonos así. Estou totalmente de acordo que esteñas desacordo con iso, pero realmente non digas que é o mismo, non é. Sí, unha cousa, de unha maneira ou de outra. Outra cousa que consideres igual, ao final sen a cartos coñan poquitos. Vale, eu hasta aí chico. E con iso, penso que tamén. Ben, eu por rematar, quedaba estes dous puntos por tratar, que foron que introduciu Danilo ao principio, do IBI e o da moción da natalidade. Eu creo que ti, cando falabas, vos presentaches a cuestión dunha moción de natalidade, para fomentar a natalidade, e o noso foi unha proposta de axudas ao estudio, que é o que estaba dicindo Mario, é dicir, o noso plantexamento vai a futuro e traballar na liña de que as familias e os nenos que están estudiando aquí ou os que vayan á universidade pois teñan as mesmas condicións que os que poden ir de Vilalba ou os que poden ir de Coruña. E non buscamos políticas de titulares como é 1.000 euros por nacemento de cada fillo, porque ao final o fillo non tens que atendelo só cando nace, sino que o tens que atender ao longo de toda a vida, que é o que pretendemos nós, que as familias teñan moito máis fácil o cuidado, a educación, un pouco nesta liña. E a propósito do IBI, Danilo, creo que xa no seu momento, cando faláramos do IBI, entendo que nos recollimos algunhas das propostas que vos traíades aquí, logo na ordenanza que se presentou, vos o que traíades era unha moción, e creo que naquele momento xa faláramos de que era un pouco contradictorio que vos viñerades aquí cunha proposta dicindo que había que baixar o IBI, é dicir, que aquí no Concello de Muras estaba en 0,6 nos núcleos rurais e 0,4 na zona urbana, nos baixamos e bonificamos o máximo que nos permitía a lei e entendo eu que un pouco
que é un contrasentido, non? Que durante 24 anos que estuvechedes gobernando aquí non meterades ou non propuxerades ninguna medida nese sentido e que agora que estamos nós que a presentedes e máis contrasentido a maiores, cando en Madrid o señor Montoro non ten cartos, estamos nun momento de crisis que de todos coñecidos e hai temos que recaudar de algún xeito e que facemos? Bueno, facemos un catastrazo, é dicir, Montoro milita no Partido Popular e na Xunta tamén poden introducir medidas que axuden a paliar estas cuestións, tampouco se fixo nada nese sentido. É dicir, nós, ata onde podemos chegar e o que nos permite a lei, o levamos a cabo. E ben, esas medidas que se aproban nesa ordenanza entran en vigor no ano 2018. E ben, a partir dese momento as bonificacións serán o máximo que nos permite a lei e o IBI será o mesmo na zona urbana como na zona rural, ese 0,4. A cuestión do IBI, nosotros xa pedíamos o 0,3. Bueno, quedou no 0,4 e aceptamos. Pedíamos o 0,3 e quedou no 0,4. E a bonificación do 95%. Bueno, iso foi unha proposta que se fixo. Bueno, dos axudos aos cativos, nosotros pedíamos 1.000 euros por nacemento. E despois que o Concello de Muro establece unha chega económica de 700 euros para aquelas familias que teñan fillos ou fillas a seu cargo entre 3 e 12 anos e que estén empadronados no Concello e cursos nos seus estudios en Antía e Cal. 400 euros para aqueles de 3 a 12 anos que vayan a outros sitios, o que dixen que iban a Galo ou os que iban a Morena. 500 euros pos de 13 a 10 anos, os que van ao instituto ou formación profesional. O único que sacaste nosotros foi os 1.000 euros de nacemento. O demais, a cousa é o mismo. Eu, todo o que seña ben do pueblo, nosotros apoiamos 100%. Entonces, se é todo polo ben do pueblo, estamos todos de acordo, Danilo. Ben, queda o último punto, que serían robos e preguntas. Outra cousa de eso. Cando a Diputación ven reparar as carreteras, que non é reparar, é botar gravilla. O que non pode ser é como queda esa gravilla. Non sei como non hai máis así, porque ainda hoxe mesmo, na carretera de Nixoa, na carretera que vai a Xerdizo, un calquera que reparou a Diputación, hai gravilla e leva 2 meses coa gravilla suelta. Tu vas mandado e despois quen paga a consecuencia o do coche. Iso hai que a seguir ou notificarlo de outra maneira. Somos conscientes diso. O certo é que a Diputación, e non vou a defender o que di outra, o que fai outra administración, entendo que ten moitos kilómetros e, que no seu momento solicitouse a reparación de certas estradas, enviouse un escrito, enviáronse varios dende aquí do Concello, e a reparación esa que se fixo foi unha reparación de urxencia. Eu creo que hai previstas actuacións, é dicir, hai sitios onde a reparación non foi de urxencia, que creo que quedou ben, subindo o Viveirón, aí a reparación non foi de urxencia e non quedou mal. Quedou mal. Eu pasei hoxe por ali, Celia, e eu non digo que quedou mal. Perdón? Digo que se iría toda a gravilla, pero ao principio, cando pasaron, era un ferido. O sistema non é aglomerado, pero eu creo que estar como estaba non está. E por donde ti tes a tua explotación, indo hacia Ixoa, é dicir, antes había fonchancas, non había por donde pasar. Primeiro viñaron tapar, porque houve unha denuncia, os acordos no periódico e tal, viñaron tapar de urgencia, con un aglomerado un frío. E despois viñaron botar a gravilla, pero a gravilla, muchacho, leva 2 meses, ou máis, con a gravilla suelta. O que pasou aí é que non botaron alquitrán, non alquitranado. Non botaron un alquitrán suficiente que lle correspondía... Para que aguante a gravilla. Tomamos en conta e o trasladamos, non hai ningún problema nese sentido. Porque quedara ben, non é... Xa está, pero digo para as próximas, non é un peligro. Ben, en principio creo que van a facer para a intervención que van a facer. Non sabemos o que vai facer, o que vamos agora por mandarnos ao trámite, vamos a intentar. É dicir, nosotros, o que primeiro fixemos é que penso que no último ano temos máis chegas deles que nos últimos 10. Entón, claro, se xe nese primeiro ano que estamos nós, debemos fazer algo traballo de ali, ou presionarles todos nosotros, ou como foi, ou debe haber máis community manager desto, debe haber moita máis comunidade,
entre nosotros que realmente o que temos é que falamos e de momento xa che digo tanto o SAF como a de Emprega como aquí eu referíame, Mario, perdón, eu referíame que hai un compromiso de seguir traballando con nós en todo eso, culturales. intentar a medida que se así, aí vamos falando sempre. A ver, de Mangaus está claro, isto non pode ir mañá, ojalá podamos ir. O modo, eu penso que se fixo de toda a vida, fixo que sí, que non é doxe. Non ten excusa, é dicir, hai que, o que fala o Manolo, hai que, na medida posible, mirar que su intente fazer o mellor posible. A chega que se aportou de cara ao que é o máis pintado no ato da mosa, da Iroa de Beiroa, que outras desas é unha chega pequena, circunstancial, que nos fixeron ano pasado de 25 millones de euros, que fixeron todo, e as cunetas de todos os sitios, que realmente levan moito tempo, porque sabemos nós que facemos o mesmo proxecto no que é o Concello, no Estado, é importante. Pero, bueno, falábamos, eu penso que, de momento, falar con eles é o que é a consonancia entre o Concello e a Protección da Boa. Miraremos que o seguinte ano seja mellor, superarnos ainda máis, e que a Xunta, falábamos antes, se nos botados unha mano, esperemos que tamén seja boa. De momento é nefasta. Reúnese con nós, pero a partir de aí o que fan é o que digan eles, pensan que somos os únicos que me vengan con capucha hasta pensan que non poden traer isto. Pois é o problema. Ben, e con isto damos rematado este pleno. Non sei se os asistentes teñen alguna pregunta que queiran realizar. Sí, pero... Vou empezar a dizer un pouco de forma distribuída. Cando eu explicaba de unha cría. E Mario non só gastes ali, mas como eu sei tamén. Vamos a ver, eu teño que sentir-me inclinado aquí, porque, vamos a ver, se os poderes públicos non son capaces de defender os dereitos, neste caso, dun pequeno, e faltarlle a dignidade como persona, non só do pequeno, sino da súa familia, eles sí son, en todo caso, que se poden considerar radicales. E non ao revés. E, evidentemente, por moitas achegas económicas que desde os nacimentos, si despois, ao longo da vida dese pequeno, non pode recibir no concello onde nace, educarse, formarse, non vale nada. Aí se acabará marchando. De unha maneira moi subliminal de expulsalo do lugar. É un dos gravísimos problemas non só que ten en Galicia, sino que ten unha parte importante de España. E non se consigue unha subvención inicial ao nacimento, porque despois de ese rolo necesita outra serie de axudas e estamos vendo neste caso concreto. Eses pais que acabarán, se teñen que pagar o desplazamento do neno, xa se madre, Milano ou onde sea, e vai a ser un cario, estarán por salir de fora. Pregunta, Pedro. A pregunta. A pregunta? Sí, claro. Sí, Agora es un espacio para preguntas no, ao equipo de goberno. A pregunta, sí, a pregunta final. Vades a seguir levando vos ben? Así, Porque vejo que todas as veces é a primeira vez que asisto a un pleno onde votades todos o mismo. No, nosotros non vamos a ver. Nosotros quedamos outro día na reunión o martes e nosotros non temos problema, oí. Nosotros lo que se llama po pueblo, ven po pueblo. Se non pregunta a Manolo, o Mario. Mario non, Mario enrollase. Se Mario, se vamos todos como a Mario, estamos aquí hasta 12 da noite. Hai unha diferencia, non? Non chaman facilidade de palabra. Dalle, dos palabras. Chaman facilidade de palabra. Dalle dos palabras a isto. Ben, alguna pregunta máis? Nada, pues gracias por vir e hasta o próximo pleno. Me gusta moi pouco falar.